Bos a todos, son Aldán Vázquez e xunto ao meu compañeiro Xián Rocha imos explicar a sesión que imos realizar o próximo luns na asignatura de entrenamento que vai tratar sobre a velocidade de reacción e a velocidade cíclica. Aquí temos o índice que usaremos para guiar a sesión. Comezaremos falando da velocidade, comentando tanto a súa definición como os tipos que hai. Seguiremos cun destes tipos que é o propio tema da sesión, que sería a velocidade de reacción, onde veremos tamén os factores que influen nela. A continuación, veremos a anticipación, e igual que no apartado anterior, tamén veremos os factores que influen. Despois falaremos da toma de decisión e da relación que hai entre a velocidade e a percepción, xa que son conceptos importantes para entender a velocidade de reacción. O último apartado antes da sesión práctica corresponderíase a outra parte principal da sesión, que é a velocidade cíclica, onde veremos tamén a súa definición e os factores que dependen dela. Comezaremos falando da velocidade, que se define como unha capacidade complexa derivada dun conxunto de propiedades funcionais como son a forza e a coordinación que permite regular a activación dos procesos cognitivos e funcionais do deportista co fin de lograr a resposta motora óptima. Veremos que hai tres tipos de velocidades. Teremos a velocidade de reacción e a velocidade de acción, que son as que falaremos máis detalladamente sobre elas no resto do traballo, pero tamén temos que mencionar a velocidade frecuencial. A velocidade de reacción defínese como a capacidade de reaccionar no menor tempo posible ante un estímulo. Como vemos aquí, pode descompoñerse en 5 factores, sendo algúns entrenables e outros non. Estes factores van a ir desde que aparece o estímulo e o capta un receptor hasta que se converte nun movemento, pasando por fases medias como son a transmisión ao sistema nervioso central e a formación da señal de ejecución para a interpretación do estímulo. Temos dous tipos, que sería a simple, onde vemos un estímulo e unha única resposta, e a complexa, onde temos varios estímulos e múltiples respostas. Dentro dos factores que influen na velocidade, veremos os factores hereditarios e os factores de aprendizaxe. Dentro dos hereditarios temos o sexo, por exemplo, onde hasta os 14 anos non hai diferencias entre nenos e nenas, sino que é aquí onde se empeza a acordar o tempo nos homes. Temos o talento, que fai referencia ás proporcións corporais, a motivación e as fibras rápidas, e a constitución, onde os nenos que poseen os membros máis longos con a secreción hormonal temprana realizarán movementos máis rápidos que os outros. Depois temos a técnica deportiva, que fai referencia aos factores de aprendizaxe. Seguimos cos factores sensoriais cognitivos e psíquicos. Estes basicamente fan referencia á mentalidade do deportista, onde vemos o foco atencional, a forza de vontade e a reeducación psíquica, que se poden resumir todos na capacidade de dirixir conscientemente os estímulos hacia onde queremos, o que vai a resultar en que canta máis atención poñamos nun estímulo, máis velocidade imos conseguir a hora de reaccionar ante el. Respecto aos factores neuronais, falaremos do reclutamento e frecuenciación de unidades motoras, dos cambios de excitación e inhibición do sistema nervioso central, da velocidade condutora de estímulos e a reactividade. Para falar destes 4 factores, imos facer referencia ao principio de Kahneman, que se basa na activación das fibras musculares e no seu reclutamento. Este principio dinos que as fibras musculares siguen unha orden cando se innervan, comenzando polas fibras de contracción lenta e a continuación polas fibras de contracción rápida. Polo que se actuamos con unha gran frecuencia de estimulación, poderemos traballar con unha maior cantidade de fibras musculares, co que poderemos conseguir unha mellor coordinación intermuscular. Dentro do último apartado dos factores que influen na velocidade, vemos os endomusculares, tendo a distribución dos tipos de fibras musculares, cantas máis fibras musculares rápidas haxa, máis rápido reaccionaremos a ese estímulo, dependendo tamén da velocidade de contracción muscular, da elasticidade dos músculos dos tendóns, das vías enerxéticas que utilicemos e a temperatura muscular, sendo canto máis alta a temperatura, máis rápido podemos realizar esa acción. Agora falaremos da anticipación, e como podes ver, nós temos dúas definicións. Unha que sería a básica, que é a capacidade de realizar movementos a máxima reacción e antenos reacción, e depois temos outra para deportes de equipo, que se define como a habilidade que permite realizar un movemento de interposición na trayectoria do oponente, tendo en conta a situación de xogo e as intencións técnico-tácticas acorde ao sistema de xogo do equipo. E depois vemos os tipos de anticipación, onde temos a anticipación efectora, a receptora e a perceptiva. Bueno, en canto á toma de decisión, como podemos ver aí, a definición de Vizuete é a velocidade coa que o suxeito reselecciona a acción que vai realizar e que depende moito da dispoñibilidade coordinativa do xogador e da súa experiencia motriz. Vendo a decir máis ou menos que en función de se domino mellor ou peor a técnica, pois vou tomar unhas decisións ou outras para poder levar a cabo as decisións. En canto á relación da velocidade ca percepción, van estar intrínsecamente relacionados. De feito, é unha relación directa debido a que a velocidade de reacción comeza grazas á percepción. Ademais, o procesamento mental vaise descompoñer en 3 etapas. Nunha primeira etapa de sensación, na que o estímulo chega e actúa sobre o corpo e envíanse impulsos eléctricos ao cerebro. A percepción, na que o cerebro
transforma eses impulsos eléctricos nun significado, recoñecendo incluso patróns, e por último unha selección da resposta no que o atleta decide o que vai facer. Na percepción, hai que ter en conta sobre todo nos deportes de equipo, xa que a percepción é moi complexa, a reacción, polo tanto, tamén vai ser moi complexa, e o xogador debe percibir múltiples estímulos como poden ser compañeiros, oponentes, balóns e incluso seleccionar os máis relevantes coa velocidade discriminativa antes de tomar unha decisión. En canto aos aspectos fisiolóxicos, vamos a ter en consideración, en primeiro lugar, as neuronas, o sistema nervioso. Aquí hai que diferenciar entre neuronas sensitivas as neuronas aferentes, que son as que reciben a estimulación e conducen os impulsos cara ao sistema nervioso central, e as neuronas motoras ou eferentes, que son as que no sistema nervioso central e conducen a resposta cara aos músculos. Logo, en canto á consciencia, que ven sendo o córtex cerebral, nos actos voluntarios, os estímulos recollidos polos receptores, a percepción, viaxan pola médula e ata o córtex cerebral, onde a sensación se fai consciente. E dende este córtex se inicia a resposta. En canto á velocidade de condución, a velocidade a que viaxa a información, tanto perceptiva como motora, depende fisiolóxicamente de factores como poden ser o grosor do axón ou a cantidade de mielina que teña esta motoneurona. E por último, as sinapses, xa que a comunicación entre neuronas, as sinapses, introduce un pequeno retraso sináptico. As sinapses eléctricas son fisiolóxicamente máis rápidas que as químicas, polo que reducen este atraso. A velocidade acíclica está definida por Manso et al. Como a capacidade de realizar movementos acíclicos a máxima velocidade fronte a resistencias baixas. Os movementos acíclicos son aqueles que varían constantemente as súas características cinemáticas e dinámicas. A velocidade do movemento vai depender, polo tanto, en primeiro lugar, do segmento corporal executante, por exemplo, un brazo é un 30% máis rápido que unha perna, da lateralidade, que os segmentos dominantes son un 3% que os non dominantes, a dirección do movemento, no que os movementos cara adiante son un 7% máis rápidos que cara atrás, a resistencia a vencer, na que a maior resistencia, maior tempo de movemento, e de características do modelo técnico. E de biolóxicos como a composición das fibras musculares e do nivel de maduración de capacidades coordinativas e condicionais, como pode ser a forza inicial e a forza explosiva. E por último, da toma de decisións, como pode ser os deportes de situación ou colectivos. Ben, a sesión que imos a levar a cabo o luns vai ter unha primeira parte que vai ser un quecemento, no que vamos a facer unha primeira parte miofascial, na que vamos usar un foam roller sobre a musculatura do tren inferior principalmente para liberar a tensión dos tecidos. Imos facer unha activación con mobilidade dos nocellos e oños, cadeira, brazos e pescozo, estabilidade con un camel cat e un bear dog, un pouco de core, coa plancha frontal, planchas laterais, puentes glúteos e un Superman, e unha integración coa mobilidade dinámica e un neuromuscular co xogo de cortar el hilo. En canto á parte principal da sesión, imos a levar a cabo 3 microsesións diferentes. Unha primeira microsesión de velocidade de reacción simple, ou unha segunda microsesión de velocidade de reacción complexa, e por último, unha microsesión de velocidade acíclica. En canto á microsesión de velocidade de reacción simple, imos a facer un primeiro exercicio de saídas variadas, de estímulos auditivos, con que imos ter que sair e facer un sprint curto en función de cando escoitemos o estímulo. Logo unhas saídas variadas, na que por parellas un compañeiro tirará un balón ao chan para que outro intente collelo antes de que bote por segunda vez. E por último, unha reacción ao tacto. Imos facer unhas saídas e no momento que o compañeiro nos toque o ombro, tendramos que sair nunha dirección ou outra en función do ombro no que nos tocan. En canto á microsesión de velocidade de reacción complexa, imos a facer unhas saídas con asignación de estímulos. En función do estímulo que escoitemos, tendremos que sair hacia un lado ou hacia outro. Un segundo exercicio que vai ser o xogo do espello, na que dous compañeiros fronte a fronte imos ter que seguir ao compañeiro de enfrente intentando tocar os conos, seguindo o seu ritmo e intentando evitar que este nos saque ventaxa.
E vai ter unha pequena variante despois na que xa nos imos mover libremente polo espacio e na que o líder incluso pode intentar tocarnos e nós debemos evitalo. E por último, imos facer unhas carreiras de relevos na que por equipos imos establecer uns obstáculos que imos ter que salvar, pero estes obstáculos van a ir asignados en función de señais lumínicas, en función de da señal que miremos, tendremos que recorrer un obstáculo ou outro. Xa para ir finalizando, na microsesión de velocidade acíclica imos a facer o xogo de tocar as rodillas, na que por parellas imos ter que intentar tocar a rodilla do compañeiro e nós evitar que el nos toque a nosa. Logo, uns lanzamentos á portería, na que imos facer por parellas unhas progresións á portería dando pases e cando miremos a señal lumínica vai estar asignada cada unha a unha sección da portería e imos ter que lanzar a esa sección. E, por último, o xogo do despases, no que tendremos que ir pasando o balón aos nosos compañeiros, evitando que os rivais intercepten os pases sin movernos e chegar aos 10 pases para poder sumar punto. Xa por último, a volta á calma, na que faremos un exercicio de relaxación ou a respiración 4-7-8, na que inspiramos en 4 segundos, mantemos a respiración 7 segundos e expiramos en 8 segundos. E xa por último, estiramentos estáticos para poder perder o tono muscular.